Vou ver a Luisa outra vez, entendes? Vou lembrar aqueles tempos de Santiago, do Joaquín, aquelas noites, Só tens que chegar ao fondo dos picos, recoller o paquete e volver con el. É fácil. Non é fixo, pero... Bom, case seguro que sí. Que, chica? Creo que estou embarazada. Luisa, temos que marchar, papá. Chega un momento. Convido vos aos dous a tomar algo no bar de petróleo. Ai, eu acepto encantada. Non te estés obrigada, Luisa, papá, tiñamos outros planes. Veña, Ladislao, imos tomar algo co teu pai. Iso que dis dos picos. Ti non entras ali no infarto de viño. Ai, non? Non. Entro, é máis saio. É que non sei como dicircho. Pois non sei, fala... Xurxiño, que vas ter un filliño. Viagra! Como que viaja? Será trampón! Pero a ti que che pasa? Papá anda como un can detrás dunha moza miña, entendes? Da noxo. Porque ti por unha vez non te podías guiar polo xuiz por unha vez. Mira, Currás, ti non sabe o que pode haber nese fardo, Aquí vai haber documentos, dis que eu... Por que non mo dixeches? Merda. Tiña dereito a sabelo, non? É que creo que non estamos falando de calquera cousa. Se vou ter un fillo quero sabelo, e quero que mo digas ti. Santa Plácida bendita. Non deberías ir, O que me caje nesa patilla colorada, Andades todos co mesmo conto. Metedevos na vosa vida, carallo. Eu vou onde quero. Se chegan a tempo, poden coller a ese traficante en plena faena. Claro. Chámase Evaristo Currás. Non sei, eu creo que o que estás facendo non está ben. Home, hai opinións. Eu sei de alguén que opina que non estivo nada mal. Pero, papá, ti xa non estás... Non estou para que... Non estás para algúns excesos, non estás, papá. Estou de sobra para que o saibas. Teño fardo, Carneiro, ¡Alto! ¡La Guardia Civil! Quérote. Quero pedirche... Para. Que? Para, xa está. Non estou embarazada. Ramón, eu xa sei onde quero ir. Onde? Pra casa. Ramón, paseino moi ben. De veras. Había tempo que non me sentía así. Por iso, por que non... Ai, por que non? Veña, Ramón, xa non somos uns rapaces. Que pasou? Que detiveron a Evaristo. Non me podían facer un regalo mellor. Gracias, Carlos. Xuís, prenderon a Currás. Que? Prenderon a Currás. Estaba botando en terra o fardo que colleran nos picos e trincou na benemérita. Carneiro ofreceume 20.000 pesos para que fora abaixo dos picos colleron un fardo. E non hai máis que contar. Onde está Carneiro? Iso é o que me gustaría saber a min. Que eu quedei con ele na praia e na gloria do día e non apareceu, Pero ti sabes o que había no paquete. Eu non, por estas. Ti non me vas fallar desta, non? Non, Evaristo, pasa que eu penal aprobei no raspado, non sabes? Pero ese é o meu abogado, non é? Sí, moi ben. Sí. Sí, xa sei que ti non sabías nada. Ajá, pois daquela, que ben, non? Así xa agarramos e cada un vai para a súa casiña e saímos daqui pitando, Currás, vas ter que quedar aquí. Estás detido por un delito moi grave. Desta metiches ten un bo problema. Me caje na oscuridade, home. Outro máis. Mas nunca pasaron días en Belomar. Nunca na miña vida, Peña, non lle das a cabeza, Non lle das a cabeza. Só levas aquí, que levas aquí? Un día, che. Mira que teño ben merecido. O que máis me amola é... Xa estou ben atrasido. Te espero, colla. Ha de levar un rebolazo nos dentes que miña nai querida, cha. Non ten culpa ningún, ele. É un desgraciado, pero culpa non ten ningún. Sodes criaturiñas, home. Xogar as apostas con Carneiro polo medio, Evaristo. Con Carneiro polo medio, cha. Xa. Estaba ben avisado, pero... Ainda ao xuiz, que eses non che avisan porque o que queren é collerche para meterche dentro. Ha de quedar claro que és inocente. Ti, eu que sei, che...
Non te preocupes, Me preocupe, non me preocupe. Aquí encerrado non me preocupe, Petróleo. Co pouco que che gusta a ti estar cos picoletos, Picoletos nunca me gustaron. E aquí xa non se aguanto, Pois tens que aguantar, meu home. Tens que aguantar ata que miremos nós o xeito de coller e dinamitar todo isto. Tens que aguantar, eu que sei. Tens que aguantar, o que che queda. Tenho que aguantar. Que? E Ladislao non volveu por aquí. É que Ladislao... Que lle pasa? Non lle pasa nada, non lle pasa nada, Ladislao... Ladislao é a idea de non levar o caso. Pero como non vai levar o caso se é o meu abogado, meu home? Non, estate tranquiliño. Poida que teña razón, porque vas necesitar un abogado que aquele ben, que teña experiencia, entendes? Será cajón puñetero Ladislao. Non, é que... Ladislao di que é mellor que este un abogado que trampee ben, entendes? E se escapo? Eu xa sei como teño que... Teño a raspeta debaixo do colchón. Collo a garda e meto un raspetazo na cabeza. Non ves que non ten ni media hostia? Pero non sei se ese animaliño, Que é? Ten razón outro, tens que ter un abogado que trampee ben, que sí, xa. Daquela cousa seria, non? É de 1000 pares de xoguetes, Evaristo. Merda, chapa, merda, me cago. Cago, meu home. Miño, agora tabaquiño has de ter que sei, eu agora vou falar co xuiz a ver, eu que sei, ti estate tranquiliño aquí. Non teño lume. Están os mistos dentro. Carallo. O velliña, estate tranquiliño, Xa estou. Veña, estate tranquiliño. Garda! ...72 horas. Iso é o máximo que pode estar detido antes de ingresar definitivamente en prisión. 72 horas e Evaristiño vai pro caldeiro, non hai outra, non? Para onde? O cárcere, quero dicir. Vostede sabe perfectamente que ese home é inocente, que é como a Cantinflas, como a Charlotte, é inocente. El non sabía a merda que había no paquete ese. Xa, por iso non ordenei aínda o seu traslado, pero non o podo poñer en liberdade. Viña, xuízes. Un aquel sempre se poderá facer, non é? Mira, temos que ter probas de que Currás é inocente. Non abonda con sabelo, necesito probas. Probas. Probas era ter a Paco Carneiro collido polos xoguetes. Ese home enganou Evaristo completamente, pero xa me encargarei eu de que se arrepinta, xa me encargarei eu. Non te metas en problemas, Petróleo. Xa están buscando a Carneiro, deixa actuar a policía. Ok. Xa veremos como van indo as cousas, o que se pode facer. Moi ben. O que se pode facer. Ben, de todos os xeitos, gracias por me atender. Petróleo. Non se preocupe, eu non vou facer mal ningún. Iso espero.
Vémonos. E ata aquí o noso disco a disco desta semana. Ei, que tes? Xa pensei que non ia rematar nunca. Vaya merda de programa fixemos hoxe, eh? Non estivo tan mal. Como que non, Chano? Que sentido ten falar de música mentras Evaristo está preso? Habería que facer algo. Nós non podemos facer nada, Ana. Como que non? Isto é Radio Portozás. Sí, pero... Pero que? Poderíamos, non sei, organizar protestas ou pedir sinaturas. Ou polo menos dicirlles aos ointes como é a xente como ese Francisco Carneiro. Vale, mira, iso é moi bonito. Pero a realidade é que colleron a Currás. E os cargos son moi graves, Ana. Daquela non íamos facer nada. Agardar. Se se demostra que é inocente, soltarano, e senón, pois terá que apandar coa súa culpa. Que queres que lle faga eu? Ti crees que non é inocente? Mira, eu non sei se Currás sabía ou non o que había dentro do fardo. Pero el aceptou cartos por collelo. Ademais, estás ti completamente segura de que é inocente? Para min é un amigo. Se é inocente ou é culpable, ven despois. Xa, pero é que a radio non está para axudar os amigos que andan por aí meténdose en problemas. Vale, home. Pois claro que vale. O mellor é que non nos metamos onde non nos chaman. Trataremos o asunto como unha noticia máis e xa está. Es un auténtico imbécil, Chano. Ana. Pobre Evaristo. Sí, sí. Mira que está en feito. E xusto van o coller cando non ten culpa de nada. Hola. Hola, Ladislao. Que tal anda Evaristo? Mal. Bota moito de menos o mar no calabozo. Ademais, non sei se non irá ao cárcere. O cárcere? Pero logo xis que lle pasa, non sabe que Currás non ten nada que ver, a él enleárono. O xuiz saberá, supoño. Supós. Logo ti non és o abogado? Sí e non. Como que sí e non? El ojo? Paula, abogados son, pero... Eu que sei, este caso é grave demais, sabes? Eu non quero xugar coa vida dun amigo, non podo. A ti non hai quen che entenda. Non sodes como irmáns. Ladislao, telo que axudar. Xa, pero precisamente por eso non quero ser o seu abogado, por axudalo. Ven aquí, bonitiño, ven. Pero se ti és moi bo abogado, home. Quen non vai facer mellor que a ti? Ninguén. Por que non vas vacilar o dispensario, sí? Nestes casos, Berta, hai fiscais como a cans, entendes? Eu que? Que non podo, que me superan. Tío, que tes en medo? En medo non, prevención. Pois mira, eu digo como a Paula. A min aquí chaírame a cobardía. Moi mal, como que irades. Deixademe en paz, sí. Non penso deixarte en paz, Ladislao. Vas a arrepentir toda a túa vida se non axudas a Currás. Vale, moi ben, pode ser. Tes os seños de goma, deses de sabores? Os seños de goma? E que mejor xa, que pasa? Non leva eucaliptos. Eucalipto non é do país. Mira, leva todo o día así. Cala, muller, cala, que eu tampouco non puiden dormir nada en toda a noite. É que só pensar de que o pobre de Currás está metido ali no calabozo como un animaliño ali, non? O que está pensando demais é Celso. É seguro que non ten nada bo na cabeza. Seguro. Eso seguro. Pero ás veces sorprende, eh? Papi, mira. Papito. Un incendio. Que tendes, ó? Eso digo eu, que tes ti. Espabila, chico. Non, muller, que estou pensando que... Algo ten que ver que se poida facer, ó. Sí, mira. Ordenar o almacén, que está feito un desastre. Hai que sacarlo dali, eh? Hai que sacarlo dali porque Evaristo no caldeiro non aguanta. Papi, non te metas neso, ok? Faime o favor. Dillo ti, Elena. Sinto, Belinda, pero é que eu estou pensando o mesmo que petróleo, eh? Logo non haberá nada que poidamos facer entre todos nós por axudar a Currás. Deixa estar. Porque o xuiz, claro, o xuiz di que necesita unha prova. E aquel dunha prova... Papi, que non te metas, ok? Eu tamén estou preocupada por Currás, pero que teño medo por ti. Pero, muller, algo haberá que se poida facer, non é? O que hai que facer xa está facendo o juiz. E xa está, non hai máis que facer. Listo. O juiz vai facer un lotazo. Vou dar unha voltiña, lindiña. Onde vas? A dar unha voltiña, lindiña. Vai ao almacén. Queres parar de romperme a cabeza hoxe co almacén, ó? 5 minutiños, hoxe, na máis. Vai, por favor. Vémonos, Eleniña.
Ata logo, Petróleo, e sorte. E ti animando, chica. Mira, eu coñezo a Petróleo de toda a vida. E vouche dicir unha cousa. Non tes nada de que te preocupares. É un inconsciente, chica, é un temerario. Tes visita? Quen é? O meu abogado Ladislao, non? Non, son eu. Home, Fito. Que sorpresa. Que tal, home? Pasa, pasa. Rapidinho a Currás, que isto xa parece unha verbena, meu. É un momentinho, home, tranquilo. Que tal estás? Eu estou mal. É por aí que tal, ben? Ben. Oites, hoxe na escola fixamos unha redacción, non sabes? Eu fixena sobre como fuxir da cadea. Querla ver? Teño aquí. Non fai falta. Deixa estar. Pois era un bo plan. É que xa estou metido en barullos abondos, non quero máis aqueles, Elía. Xa entendo. Oites, eu viña por se necesitabas algo ou así. É que non necesito nada. É que neste sitio ti só igual te aburres moito, non? Aburrir... Non, home, que... Isto xa logo parece unha verbena. Xa iches ao garda! Entón non estás triste, non? Home... Triste non, home. É máis xa estivo que antes Petróleo, Que si que é un amigo, tamén. Boto algo de menos á xente, pero... Está todo o mundo preocupado por ti. Todo o mundo? Quen é todo o mundo? Todo o mundo. Belinda, o xuiz, ata Melgacho está preocupado. E Pitusa non a claches por aí? Pitusa? Pois non a vin. Pero ti tranquilo, que seguro que tamén está preocupada. O que está é ocupada. Que ten que facer sempre esa muller, Sí. Seguro que non queres ver o meu plan de fuxida? É que é un bo plan, é un plan perfecto, ademais. Non, home, non, que é peor, é máis... É onde ir. É que perseguen con cans. É máis, na vida non hai que escapar, Que os que escapan son os cobardes. Acórdate sempre, Fito. Xa entendo. Pero é que... Que ao mellor levanche a outro sitio e se cada noche volvo a ver máis, entendes? Tranquila. Eche del barco, mijo, expresébese. Cando saemos aquí, imos ir sorpresebes, vale? Vale. Neno. Eu marcho. Se queres ver a miña redacción, avísame, vale? Hola, Pitusa. Hola, Fito. É ti por aquí? Veño de ver a Currás. A Currás? E como está? Ben. Ti non o vas ir ver? Non. É que preguntoume por ti. Por min? De verdade? Sí. E que che dixo? Que quere logo? Home, xa sabes, as cousas de Baristo. Que estarás moi ocupada e eso, non? Xa, claro, as cousas de Baristo. Pero dixo xa algo de... Es que vai a xente eso, Eu marcho comer. Ti ves ou vas ver a Currás? Eu? É porque eu querer ver a ese... Imos logo. Sí, vamos. Baristo como está? Home... O furtivo ese? Está ben, pero podía estar mellor, Está triste. Sí. Pero se o queres saber, por que non o vas ver logo? Eu?
Eu non teño nada por que ir. Ademais, foi ele o que o buscou. A mí non me dá lástima ningún, E agora un par de apuntes para a fin de semana. En Vimianzo vai haber teatro. A compañía Nolos Dous porá en escena a obra Vikingos. Será ás 8:30 do sábado no Salón de Actos do Concello. Pero o acto máis importante terá lugar aquí, en Radio Portozás. A partir de hoxe recolleránse sinaturas para pedir a inmediata liberación de Evaristo Currás. Todos os que credes que Evaristo é inocente debedes vir por aquí. Por que me cortaches? Ti sabes que nos podemos meter nun problema, non? Polo que acabas de dicir. Seino perfectamente. E non puideches telo consultado comigo antes de soltalo en antena? Correuseme así no momento, mira ti. Ai, ocorreusche no momento. Pois as cousas non se fan así, Ana? Non, fanse como as fas ti. Calando e baixando as orellas para non teres problemas con ninguén. Mira, esta é unha radio do Concello. E o que faz pode ser entendido como unha intromisión no caso judicial de Currás. Que o entendan como queiran. Mira, Chano, agora é cando Currás precisa saber que ten amigos, non quero sabes? discutir. Agora xa está, xa o fixeches, non? E funcionará. Sí, ou igual empeoran as cousas, veremos a ver. Xa ves, Petróleo sabe como aproveitar unha boa ocasión. Uf, non sabe onde se está metendo. Vou avisar a Paco Carneiro. Isto ten o que saber. Boas. Aí, hola. Que tal, papá? Ben, que facías? Nada, estaba aquí botándolle un ollo a... Estabas lendo un libro, a ver... Que va, se non ten... Que va? Está aquí. Código penal. Sabíao. O que? Que ainda non rematache a carreira. Dime a verdade. Cantas se faltan para rematar? Que si, papá, que rematei a carreira, estaba repasando, non? Claro, repasando por exame. Es ben trapalleiro. Non, ela non me viches na orla. Era polo de Currás. Polo de Currás? Sí, polo de Currás, pero é inútil. O que? O inútil son eu, papá. Eu son o inútil, entendes? Morro por sacar a Evaristo da cadea e non sei como. Sí, home, sí. Que cambiaron moito as leis. Papá, sabes de sobra que saquei a carreira copiando. E non gañei un preito na miña vida, son un desastre. Veña, Ladislao, non é para tanto. Claro que é para tanto. E ti sabes lo mellor que a ninguén. Cantos cartos nos levas gastados comigo, papá? Esa non é a mellor maneira de arranxar as cousas. Pois non. Que o meu mellor amigo, papá, está na cadea, entendes? Está na cadea e non sei o que facer para sacalo dali. Podemos yo preguntar ao xuiz. Home, pregunta yo, tía, a min dame vergonza. E mira isto, entendes? Desde que non está Evaristo, está todo manga por hombro. Como desde que non está Evaristo? Se só leva un día preso. Pois precisamente. Entendes, un día xa está... Isto está así, papá, non sei nin levar unha tenda. Pois sí que estamos apañados. Unha cousa é tolealo e outra desexarlle mal. Eu non quero que Currás vaya para a cadea. Pois logo. Daquela tedesme que axudar os dous, non hai outra, che. Mira que esta xente Petróleo non che anda con mariconadas, Pero ti que che pasa hoxe, Indo ao mar, agora vesme con medo, curriolo, que? Medo ningún, eu só che digo que esa xente ten moito perigo. Eu que só fago por vos. Por nós non tens que facer nada, por nós non tens que facer nada. O chope é que Evaristo non vaya para o caldeiro, che. Que si, home, que si. Eu digo que fago por vos porque por vos axudar a vos. Pero por Evaristo tamén non fago, non vou facer por Evaristo lá. Falarás, ti, falarás. Non acabaremos todos mal. Home, algún día haberemos de morrer todos e acabaremos no Campo Santo, che. Que nos vai pasar, ó? Eu sei.
Por pasar podenos pasar calquera cousa. Ainda vai ter razón, Evaristo. Razón de que? Que ten que dicir Currás? Que tes máis medo que merda nas unhas, che. Dese papeiro non di máis que a parvadas. Mira, se teño medo nas unhas, é de traballar todo o día e non de rascar o cu como a él. Vistaleja, estás ou non estás? Estou. Un home que non é unha versa. Rañala. 20 pesiños, fai o favor, Apuntaos aí na libretiña de Currás, para eso lle axudamos. Que cara toca a libreta de Currás, Este tío non sei que é capaz de facer por seguir luitando toda a vida con Evaristo, che. É terrible. É o que teñen os amigos, che. A ver, hai que repasar isto ben, Porque xogámonos, meu home... No, o pescozo é parte da cabeza tamén. O que ti queiras, Inda por riba polo mona de Evaristo. Primeiramente, cando chega outro... Non, antes de que chegue outro, xa tens que estar mal. Buah, 120 asignaturas a favor de Currás. 50 no único e 70 na rúa. En media mañá. Paula, non sei como podes estar de acordo con Ana. Sigo pensando que estamos metendo o fuciño onde non nos chaman. Debe ser a miña personalidade, pero encántame facelo, mira. Poderíamos facer outras cousas para axudar a Currás, sabe? Sí, poñer música fúnebre. Ese é o teu estilo, non? Veña, non berredes, vale? Eu non estaba pensando niso. Pensaba en facer xornalismo. Cóllelo. Crin que había que deixar as investigacións para a policía. O xornalismo de investigación é cousa de murmuradores. Hai outras maneiras de tratar estes temas. Ui, perijo, está chano pensando. Pois sí, xa non está pensando e vai vos sorprender, mira. Ai, perdoa que non o crea. Non o crees? Pois espera, verás. Que pensas que vai facer? Nin idea, pero picáchelo, Iso tamén se me dá moi ben, sí. Chamaute Carlos esta mañá. Moi ben, que quería? Moi ben, que quería. Non estabas. Eu non sabía onde estabas, chico. Lindiña, estive mirando o motor ao cazador no porto dando unha volta, eu que sei, che. Non sei. Pero por que te preocupas tanto? Como non me vou preocupar, papi? Esa xente é moi perigosa. Que xente, Lindiña, que Cal vai xente? ser? Os que empataron a Currás son mafiosos profesionais. Eso é cousa da policía. A ver como te explico eu, Lindiña. O xuís, mañán, ten que tomar unha decisión, estamos neso. Moi ben, pois a decisión é ou ben que queda libre, ou ben vai por caldeiro, e no caldeiro, Evaristo cólgase dunha viga. Entón, como necesita unha proba, E ti que vas facer, Superman? Que vas Zafarnos, o que temos pensado é a ver se collemos esta xente nun renuncio... Ai, mira, non quero sabelo, Pero se non quero sabelo porque me está rompendo a cabeza... Pa que teña ollo, chico, pa que teña ollo. Terei ollo pola conta que meterá, non é? Dominic, patrón, estamos. E estes que? A ver estes, mira, son a garda costeira e maelo sebo. Ai, isto ten cada vez peor pinta, chico. Sentade, sentade. Lindiña, fai o favor, estouche dicindo que o temos moi ben estudiado. Telo ti estudiado. Eso que me preocupa, Tarasido. Vas a acabar no calabozo con Currás. Tocado de madeira, que a miña muller é meiga, ainda por riba, Madeira sin patas, ten que ser. Pois vai a barra. Pois entón que problema hai? Se a decisión depende de ti, deixalo saír e xa está. Non podo facer iso, Elena. Os feitos son os feitos. A Garda Civil colleuno con aquel paquete nas mans. Sabes tan ben como a nós que foi unha montaxe, Carlos. Podo pensar que foi unha montaxe, pero tamén podo pensar que Currás aceptou algunha cantidade de cartos por facelo, ou non. Podes, pero non debes. Mira, eu podo pensar moitas cousas, pero só podo ver unha. A Currás saindo da barca con aquel paquete nas mans e a Garda Civil detendo, nada máis. Así está a xustiza. E como está a xustiza? Cega. En vez de proteger os inocentes, mira cara a outro lado. Se poides axudalo, farío, de verdade. Xa. Sí. Boas. Pódese. Sí, pasa, Chano. Hola. Hola, Chano. Hola. Que tal? Xa ves, aquí falando coa xustiza. Pois eu tamén quería falar coa xustiza. Pois ti dirás. Xuiz, quero lle pedir permiso para entrevistar a Currás. Para entrevistalo? Sí, desde o calabozo. En directo, para que conta a súa versión. Non sei, verás, iso non entra dentro das miñas competencias. Iso non vai ser posible, Chano. A xustiza hai cousas que non quere ver nin oír.
E moito menos pola radio. Xa, pero é que só sería unha entrevista... Mira, a Dirección Xeral de Institucións Penitenciarias é a que debe autorizar as aparicións de presos en medios de comunicación, non eu. Víchelo, o mesmiño que eu che decía, pero con outras palabras. Mira, Chano, eu podo autorizar unha visita. E desde logo non vou impedir que leves o teléfono móvil. Gracias, Luis. Non me dé as gracias. Eu non fixe nada. Xa, claro. Ata logo. Ata logo. Era como tardaste? Este papeiro cochouse tras unha racha aí no porto. Sí? Estaba empatando unhas brincas por Sí, un momento, por favor. Pois se miras, se che vía alguén. Celso, chámante. Has de empatar un lapote, ti. Ui, que cariña, Ata chamadiña, non? Aborrecidiña miña filla. Aló? Home, sí. Sí, moito tempo. Xa ves. Pois sí, algo de traballo hai, algo de aquel hai, pero... É que é moito aquel para falalo por teléfono, case que... Claro, mellor. Sei onde é. Sí, a línea curva, que hai un lotazo de madeira. Moi ben, pois... Vémonos ali, meu amo. A Buriño. Conto, No, non quero sabelo. Eu son independiente de todo esto. Igualiña que Concha. Si, ó. Era, non é? Si, soltalo aquel polo porto funcionou, a noticia correu como un foguete, chegoulle... Pero el picou. Eso está por ver. Eu que sei, parece ser. Quedei con el nunha hora. É que teñes cuidado, Vou contigo? Non, correo, ao mellor vou eu, tanteo e despois quedamos aquí, repasamos ben o aquel como hai que repasalo, porque xa sabedes, enganar esta xente non ha de ser doado, non? Non, estafar a un estafador bui. Para iso hai que ter moito cuidado. Tío, que tes é moito medo a pouca vergonza. Melgacho, estiveches algunha vez preso? Estiven, sí, señor. Estiven preso dun furacán. Atrapado durante 3 semanas. Un furacán? 21 días e 21 noites sen comer e sen dormir. Alá baixo nas Malvinas. Xa, pois Currás pode ir ao cárcere. E se cadra non o volvo ver. Home, Fito, entendo que esteades preocupados. Que esteamos? Estou eu. Ti e máis ese. Quen? Boas. Que, fuches ver a Currás? Sí. Non pude. E a que esperas? Non és ti o seu abogado? Non. Sería pola preocupación. Sería. Espera. Ladislao, non podes abandonar agora a Currás. El conta contigo, díxome a min. Ai, sí. Que che dixo? Díxome... En fin, agora non me lembro ben, pero algo dixo de ti, Ás veces non dicir nada. É como dicilo todo. E ás veces o contrario tamén. Ladislao, que lle vai pasar a Currás, Que vai ir ao cárcere, Fito. Vai ir ao cárcere. Eu non podo facer nada, sabes? Eu son un inútil. Vai a maquinaza, Hola, Petróleo. Que tal, Carneiro, como che vai? Non hai queixa. Andan a dicir por aí que tes algo para min. Andarán, teño. O que pasa é que teño no mar. Che, aí a 90 millas ao norte. E aí non vale nada, non? Ali pouco vale. E logo, desde cando andas ti neste negocio? Che, eu non estou en negocio ningún. O que pasa é que... O de sempre, apareciu aí un fardo no aparello e... Que queres que che diga? Non quero deixar escapar a ocasión. O que pasa é que non teño collóns a poñer esa merda en terra. Que gaño con todo isto? Non sei o que queiras. Cartos ou unha parte do lote. O único que quero é o que organizes ti a descarga. Tes un comprador? Teño.
fixo unhas chamadas, pero... Iso ti, mellor que non saibas nada, non é? Como? Se eu non sei quen é o comprador, non hai trato, vale? A ver, ó, tío teu é o meu, carneiro, que? Moi ben. Ata logo o petróleo. A ver, ó, vente, vou non intentar aí, vente polo petróleo e as 12. Ti estás seguro de saber o que faz? Sí, vendela non é difícil, eh? O chope é descargala con o taso de Garda Civil que hai. Ese non é o teu problema. O asunto da descarga é cousa miña. Falo ou non o faz? Si coñezo o comprador, sí. Ai, que carallo, estou che dicindo que as 12 no petróleo, che. Moi ben. As 12 en punto, estou no petróleo. Pero si vexo algo raro aí, eu desaparezo. Si ti desaparezo que che dé a gana. Che dé a gana. Pero organízame ben a descarga. É ás 12. Nin un minuto antes, nin un minuto despois. Antes de ter o teu, queres algo do meu? Non, que teño un lotazo no mar. Vémonos no petróleo. Ata logo o petróleo. Ata logo, carneiro. Ben, só temos que chamar a emisora e xa estaremos en directo, para que o escoite todo o mundo, vale? Oxe, vai escutar todo o mundo ainda... A ver se Roxo, vou me incriminar máis, eh? Non, tranquilo, o xuiz xa o sabe. Que pasa logo? Non queres que a xente coñeza a túa versión? É que eu non sabía o que había dentro do fardo, eh? Eu fun ali polo que fun. Pois iso hai que contalo. Ten a oportunidade de que o saiba todo o mundo. Pois prende os cacharros logo, o que conto ou non é cousa miña, eh? Hola, Ana, son Chano. Vou entrar en antena. Ti faime caso a min. Teño a Currás no móvil. E vai contar a súa versión. Hola. Hola. Queredes algo para ver isto que vou ir velo? Home, xa era hora. Vai ali non a ves? Home, non sei. Dalle un zapatazo na cabeza da miña parte, ó. Oye, xa sabes o que llevas dicir? Sí. Voulle dicir que conte comigo, pero que queira. Pero para defendelo non, Berta. Para defendelo non, que busco un abogado bo que eu non. Non dou. Xa, pero sabes unha cousa, Ladislao, eu creo que o problema está xustamente aí. Calado un momento. Pero que a min tanto me ten o que pense a xente por aí, eh? Home, o que pensen algúns non. Porque eu tampouco quero que Fito o outro rapaz pense que eu son un criminal, non? E máis tamén me importa o que pense Petróleo, é máis Ladislao, é máis Manjo, é máis... Pero non me importa moito porque eu xa sei o que pensan eses. Porque eses están comigo. E non imos estar, ovelliña. Claro, precisamente iso é o máis bonito. A confianza que eu, como son amigos meus, eu sei que van vir aquí e van me quitar daqui. Queres pedir algo, Evaristo? Dicirlle algo a alguén? Ai, por pedir ainda pedía unha indemnización, eh? Non quero nada, que estou ben. Sinceramente, como te encontras por dentro, Currás? Estás ben? Eu que sei, ás veces estou algo calado, non? É iso que me está vindo a ver moita xente, eh? Tamén yo agradezo a todo o mundo, eh? Aquí un está moi... que non é o mismo cando vas aos percebes. Cando vas aos percebes tamén está só, non? Pero despois vas para o petróleo ou para onde quiras e xa volve estar ben. Pero daqui non teño maneira de... non sei cando vou volver, non sabes? E iso é... estou moi só, non? Buah, tía, escuito todo o mundo a entrevista no súper. Que dixo no súper? Toda a vila estaba escoitando a Chano e a Currás. Quedou ben, verdade? Ben, de medo. Tiven que pechar as liñas. Estaba chamando todo o mundo que querían falar con Currás. Pues creo que vas ter que desculparte con Chano. Con Chano? Terá que disculparse el comigo. Primeiro critícame por intentar axudar a Currás e agora mira. Bueno, pero tes que recoñecer que a mellor idea foi a de Chano. Foi a mellor maneira de axudar a Currás. Sí. Xa oíche lo que dixo. El non sabía nada. Iso é verdade. Pero ti crees que vai servir de algo? Pois non o sei, pero espero que sí. Que? Home, má, que ti por aquí? Nada, veño vos pedir axuda. Axuda? Sí, é que Petróleo ten un plan para sacar a Evaristo da cadea e precisamos a vosa axuda. Comigo podes contar porque queires. Comigo tamén. Sí? Pero... Pois, conta. Escoitade, mira, primeiro é que temos enliamos ao carneiro para que fora o bar.
Tes outra visita. Quen é? Teu abogado. É que eu non teño abogado, Que te son? Xa teño que falar co xuiz para dicirlle que quero un daqueles de balde. Que Evaristo, o teu abogado son eu, non? Ti, o meu abogado, ti. Ti eras o meu abogado, agora xa non. Non lle faga caso, a xente que xa sabe como é, non? Esos son 5 minutos para a diligencia, é moi amable. Como dices esas cousas? Só parece mentira que... Soltame. Que faste aquí? Largando. O colchón polo menos parece cómodo, non? Ah, sí? Pois probo. Hala, quédate aí. Onde vas, Evaristo? Evaristo, non empieza. As cousas están aquí. Evaristo, é que son claustrofóbico, por favor. Non. Abre, sí. Imagina... Igual pensas que se está moi ben aquí, Non, xa sei que non. Pois logo, onde te metes, ti? Traballando, Ou crees que unha defensa se arma así? 2 días levo traballando na tua defensa. Pero xa teño, Imólos esmajar, Evaristo, xa verás. Non va a poder por nós, claro que non. Mira, teño xa buscado os artigos do código, a máis unha estrategia que atende. A cousa é, hai que poñer de acordo a todas as testemunhas, entendes? Petróleo, a máis Manjo e o xuiz, e ti, por unha vez, di o que tes que dicir, o que che dixe eu, Que tes nos ollos? Non, nada, unha infección, o que... Pero xa me dou Berta un... Mira, Alégrome moito de que volva a ser o meu abogado, Veña. Sí, como che dicía. Onde está? Que hora é, Curriolo? Ainda che falta un cuarto de hora. Veña, que hoxe saímos que temos que fechar a parella. Veña, vémonos. Talaciña. Manolo, acorda, Manolo, mira, que temos que fechar hoxe, que falla a villa no almacén, falla a villa unha pesa no almacén e Pero temos... quedo eu para botar unha man? Non, pero non fai falta, quedamos Curriolo máis cedo. Pero por qué? Porque veu Berta pola tarde dixo que pasaras pola súa casa e dixenlle que ás 12 pasabas, veña, Xa, como sempre non podo sabelo, Veña, non? lindiña, agora xa mellor que non, veña. Ai, prométame que van ter cuidado. Que sí, Ai, papi. Veña. Cabeciña, Sí, os ven. dous. Tranquila. Veña. Vaite, Ti xa tiñas que estar na radio, xa tiñas que estar na radio. Te resido que falamos, eu que sei, feito unha merda, bota aí borracho. Entendes? Meto a man Sí, mete aí todo. Tumba todo. Mira. Sí, terá que valer, eu que sei. A ver, eu que sei. Boas noites. Boas noites, Carneiro. Ei, neno, acorda, Acorda, tá residiño, Ei, que busques aí, tío? Non busco nada. Miro. Tá residiño, non me deas a noite, Ui. Un sitio tranquilo. Teño fecho, Carneiro, teño fecho, pero que a mona esta non hai maneira. Carasido, queres acordar? Deixo. Deixao. Pero largámolo nun minutiño, xa está. Igual, non creo que oia nada. Non hai nada, de por riba non pagas, senta, fai o favor. Perdoa, sí. Nada, home, tranquiliño. Este caso gañámoslo seguro, home. Sí, pon as aquelas, que vas todo... Xa vou. Ala, home. E trouxeron isto para ti? É que é? Porco. Non digo por ti, Digo porque pareceme que é máis cheirame a carne de porco. Non sei, mira ti, mira. Ajá. Non é de porco, pero gusta-me igual, Compórtate, toma.
Prometinlle esa persoa que non che diría nada, pero está agardando por min aí fora para que lle digas se che gustou ou non che gustou isto. Pois di a miña parte que me estás esculichando, Non sexas animal. É que teño moita fame, non? Dillo-te. Mellor dillo-te. Pois dille que entre. Non quero entrar, ti saberás por que non quero entrar. Pero logo quen é? É esa que traballa no xulgado. Pitusa? Que fa? Fai un favor, dille que pase, ó. É que non hai nada que contar, meu home. Non hai nada que contar, eu que sei, che. Veu no aparello, xa che dixen. 4 fardos, eu que sei de quen son, de quen non son. Eu só teño que organizar a descarga, non? Nada máis. E que gaño eu en todo isto? Eu pensei un 10%, che. Un 10%. Un 20%. Ok. Quero os cartos por adiantado. E xa cho dixen. Quero ver o comprador. O comprador está a chegar. Esperas un momentiño, xa está. O que quero saber eu, tamén, é como vas facer a descarga, non? Mellor non saibas nada. Mellor non saibas nada, por qué? É o meu barco, carneiro. Entendes? É o meu barco. Por certo, os fardos ainda están no barco, non? Sí. Non estarás xogando comigo. Cunha chamada podo saber onde está o barco, Tes 5 pesos? Aí tes o teléfono. Non me enganes, Petróleo. Díjocho polo teu ben. Non me enganes. Vos noites. Que tal, meu? Quen carallo este? Non querías coñecer o comprador? Aí telo, comprador. Creo que imos facer negocios. Eso parece. Pero teño que saber un par de cousas que non teño moi claras. Ben, pois que sexa canto antes. Non teño toda a noite. Queres tomar algo? O que tomades vos. E fora que? Vai frio? 18 graus de máxima. Eso foi o que dixeron nas noticias. Daquela non vai moito frio. Ai, nin calore. Pois podíamos ir tomar o fresco un pouco. Ti non podes. Estás detido. Pero non creo que lle importa. Importa-me a min. Un detido pola xustiza non pode andar paseando por aí. Pero eu con este jarda xa teño moita confianza. Que non ves que xa me deixou como la carne a todo. Eso non ten nada que ver. Gracias por acordarte de min, De nada. É que... Eu non sei que me daba pensar que estabas aquí só, encerrado. A máis sin poder ver o mar. É sin ver a luz do día. Pero de todo é que sin poder estar ca xente que quero. Vai, non te poñes así, tampouco non é para tanto. Non levas máis que 2 días preso. Xa, pero para min que xa hai un ano que non che vexo, Bueno, xa está ben. Evaristo, eu agora teño que marchar. Pero antes Que? Vaya, que... Digo eu, que se non é... Estou pensando que igual podíamos... Xa que non teño ninguén con quen aquelar tamén aquí estou só, que igual... Que queres? Pero que conste que o fago porque estás preso, Nada máis. Xa sei, mira, xa sei. Ainda non sabemos como
Como vas facer a descarga, che? Non me dijas. Pois se non lo sabedes, será porque non me lo dixen, non? Eu tamén estou interesado. Non quero problemas. Eu non pregunto. Vos tampouco. Ok. Quero falar co barco. Aquelo dali era unha radio, non? Era. Aquí Petrol chamando Casador. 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 Sí, escoito perfectamente, sí, estamos a 15 ou 20 millas por aí do lugar de Marras. A ver se arranchades isto canto antes, que teño ganas de ir para casa e comer algo, que teño fame. Recibido, Manjui. Queres que lle diga algo máis? Non, xa os chamaremos. Cambio e corto, Manjui. Veña, ata a terra xa, vémonos. É que, van facer a descarga ou non? Non podo estar aquí toda a noite. Terá o cargamento dentro de 3 horas, na crucera de Cormelle. Coñece o sitio, non? Sí. Como ides levar o cargamento ata lá? Iso cousa miña, Oi... Que? Mira, eu quero sabelo. Non quero riscos. Se ti erras, os que aparecerán na encrucillada de Cormelle serán os agentes da Garda Civil. Necesito estar seguro. Non haberá ningún problema. Ben, se non queres falar, eu marcho. Carneiro, Que? Está ben. Está ben. Está ben. Hai cartos para todo o mundo aquí. Farémolo como sempre. A Garda Civil do Mar ten unha dotación nesta zona da costa. Aínda que manter ocupada. Como? Fácil. Chamarémonos, dirémoslles un lugar equivocado, e mentras eles seguen fantasmas, nos podemos traballar tranquilamente. Soa ben. Como fixeches con Currás, non é? Currás. Non sei de que gallo me estás a falar. Por certo, antes de facer nada, quero ver os cartos. Están na maleta. Xa. Pero non me convence o plan. Se non conseguimos enganalos, que pasa? É que o engano non é falso. É real. Este home, por exemplo. Sí. Plas! Damos unha malleira. Metémolo nunha chalana cun fardo. Chamamos o cuartel e teremos toda a noite para nós. E iso funcionará? Claro que funcionará. Imagino que durante 4 ou 5 horas estará toda a policía ocupada. Sí, como a Currás, que lle vas facer, amigo. Echo que hai? Currás tiño merecido. Ti non sabes a de libreta que me debía o tipo. Xa. E este que? Metémoslle aquí. Deste encargo meu dispois, vale? Ok. Abra o maletín. Aí tes. 60 millóns de pesetas en dólares. Se queres, podes contalos. Non fai falta. Fíome de ti. Pero van cambiar os plans. Ei! Quieto aí. Aquí, pásate aí. Eu levo o maletín, E vos quedades co fardo ese no medio do mar. Falamos, Carneiro. Non temos nada que falar. Falamos. Nada que Señor falar. Xuiz. ¡Entra a boca, expliques! 20%, toma! Pariu como unha confesión isto? Sí. Ademais, cun xuiz como testemunha. Podoche asegurar que este está metido nunha boa. Evaristo? Evaristo é inocente. Sempre o fai. Ei, Ladislao. Ei, Ladislao. Estou ben. Está ferido. Non, estou ben. Xa sabes que che estou moi agradecido, Así que podesme pedir o que quieras. A respeta. A respeta? Sí. Pero logo que se os percebes? Non é para me rascar, que isto pica un mundo. Xa me parecía a mí. Oi, pero mirade que cariña de calabozo trae miña nai, cariña de calabozo.
Ai, que cariña de calabós. Unha aperta. Ganas tiña de vercho. Evaristiño. Estou emocionando, Botabache de menos, chaval. Ela, safaches aí, safaches. Veño, unha chiquita. Sí, ó. Veña unha chiquita, Axúdame, sí, Berta. A que, a sacar isto? Sí. Ai! Que? Doiche aínda? Sí, A ver, claro. Pero mira, agora case vas ter razón, eh? Esta vez sí que tes motivos para te queixares. Por qué? Non sei, digo, ti que andas inventando sempre todos os males. Eu non invento mal ningún, perdoa. Non. Ademais, agora está convertido nun heroe. Iso sí. Iso sí. Sí, ela non salvei a Evaristo máis a Petróleo máis a Xosé. Vos por que non estabades? Non tamén, Chapa, eche de pagar toda a libreta, Home. Transido. Claro que xa sei que me axudaste, xa. Estou che moi agradecido. Meu chupaje. Non, nada. É a mí que me desconte. Roxo. Moi ben, Moi ben, chaval. Foi un placer ver isto. Moi ben. Supoño que che debo unha desculpa. A min? Pois eu ia che pedir perdón a ti. E iso por qué? Home, pois porque a túa entrevista con Currás valeu por 1000 das miñas sinaturas. Fixeches un gran traballo, Chan. Sí, pero tiñas ti razón. Unha radio vale para moitas cousas. Ademais... Ademais que? Que tamén tiñas razón no outro. Creo que os amigos están por riba de todo. Alégrame que penses iso, tío. Ponte quieto. Que me... Peña de respeta, Cando estaba ali con Carneiro, cando teño hipnotizado. Ai, non o teño hipnotizado. Ela, non ia te. A cando lle dixenlle. Carneiro, non me toque los xoguetes, Carneiro, porque as miñas pernas e as miñas mans son armas mortais. E rin, empezou... Oi! Botei media hora barrendo os piños, Media hora barrendo os piños, Carneiro. Unha desfeita. Sorpresa! Sorpresa! Hola. Perdón un momentiño. Que che pasou? Pois nada, que estaba preparando algo para comer e xa ves. Cortei o dedo abrindo na lata. A ver. Que tortiño ese. Así que cociñas. Pois sí. Alégrame. Alegraste? Sí. Estou empezando a cambiar a miña opinión sobre os xuíces. Primeiro o que fixeches con Chano e agora arriscacheste moito por Currás, Mais arriscou o pobre Ladislao. Está perfectamente. Veña, imos celebrar o de Currás. Non os dous? Algún problema? Non, pareceme boa idea, sí, señor. Toma, vai abrindo. Aquí están as copas. Pois aquí está o viño. Ben, pois agora só falta algo polo que brindar, non? Eu teño moi claro. Brindo por ti. Todo o mundo na vila está falando de ti e de petróleo. Deixa. Ai, a xente de Portosás adórache. Gracias, pero imos brindar tamén por ti. Por min? Sí. Sí, imos brindar pola muller máis... Pola muller máis... Non. Imos brindar porque o teu lume apague a miña sede. Que fermo. Derrétesme, Carlos.
que hai? Díxome Ladislao que querías falar comigo. Ainda me asustou porque me dixo que era moi urxente. Algo urxente é, sí. Senta aí un pouquiño, muller. Se queres, imos tomar un café. Podemos ir ata o petróleo. Bo, por poder, sí, pero... Que che pasa, Evaristo? Que che quería contar unha cousa. Pois aquí me tes. Pero se é polo do outro día... Vai a polo do... Polo do bico, dis? Tamén axuda, sí. Como que axuda? Axuda a que? Axuda a tomar unha decisión, a atreverme. A atreverte? Atreverte a qué? A atreverme a aquelar, a cambiar de rumbo, Que di iso? Pois eso, Pitusa, que desde que pasou o que pasou eu xa non son o mesmo. Pois eu non che vexo moi cambiado. Por fora igual non, pero a posición vai por dentro, Eu agora ando que non me atopo. Desestabilizado de todo, como se andara aboiado, eu que sei. Vaya. Pois eu non sabía nada, pero supoño que habrá unha explicación. Mira, son trastornos psicolóxicos normais. Oi, que carallo, Pitusa, mal da cabeza tampouco estou, Non é iso, é que... Que che pasa? Que non lle atopo chiste a nada. Que estou amolado porque xa non me gusta ir aos percebes, nin facer, nin desfacer, nin nada. Estou mal. Que che pasa, Evaristo? Que vas facer? Non sei. Pitusa. Igual chegou a hora de cambiar de vida,